A escaseza de percebe de ameixa tras finalizar a campaña do ourizo motivou que a agrupación de mariscadores da Confraría da Guiño optase por pechar as autorizacións durante o mes de maio. Pois realmente pechamos todo, porque ao eso decideu a agrupación de mariscadores, comigo presente tamén, de que claro, ao haber escasez, pois é mellor cortar un pouquiño, buscar un pouquiño nas nosas alternancias tamén para intentar facer algo máis mentras tanto, de paso pois que a nosa produción que vaya a máis ou que mellore un pouco, darlle un pouco máis de pé, que veña máis cara ao verán, que cando realmente pois ten mellores precios. Agora todos sabemos que a nivel pesca e a nivel marisqueo, maio e junio prácticamente non son meses moi doados para nós, non son bons meses. Agora a intención do pósito é ir reabrindo as autorizacións paulatinamente ao longo deste mes para aproveitar o tirón da campaña de verán, cando as especies marisqueiras incrementan notablemente a súa cotización. Pois vamos a retomala agora en junio. O que pasa é que, claro, vamos a tomar paulatinamente. En principio vamos a abrir a mesa de aquí de Sálvora, e vamos a ir vendo como vai, e despois, pois, ao pouco, pois, próximamente abriremos tamén despois, pouco a pouco, percebe na zona toda norte, en vez de abarcar a zona de Couso, que estábamos abrindo o pedazo de aí de Couso para abrir uns días ou prácticamente un mes, pois vamos a abrir todo para repartir un pouco máis a xente e iremos vendo como está o recurso.